Os socialistas din estar convencidos de que a partir do 5 de abril Gonzalo Caballero liderará un goberno alternativo a Núñez Feijóo. A 40 días dos comicios, o candidato do PSDG reuniuse co alcalde de Vilagarcía. Comprometeuse a dotar a cidade dun novo centro de saúde na comandancia. Hoxe, os socialistas galegos nos comprometemos en Vilagarcía, de forma pública, clara e solemne, a que un goberno socialista, un goberno progresista ao fronte da Xunta de Galicia vai construir o centro de saúde que este Concello reclama, o vai facer na zona na que o alcalde sinala como a máis apropiada e o imos facer coa máxima celeridade posible ao longo da próxima legislatura. Unha vez que gañemos as eleccións, sabemos ademais que teremos que sentarnos con portos do Estado para poñer o valor o que xa había feito o goberno de Dolores García, sendo presidente Javier Gago, de posta da disposición dese solar da comandancia para un novo centro de saúde. O candidato socialista tamén asegurou que de chegar á presidencia da Xunta dotará de beirarrúas a Bamio en 6 meses. Nos queremos comprometer tamén con que o proxecto das beirarrúas para os veciños de Bamio estén inmediatamente, nos primeiros 6 meses, texamos xa o proxecto encarrilado cun goberno progresista fronte da Xunta de Galicia e tamén a traballar sobre as materias de infraestructuras que, sendo competencia da Xunta de Galicia, están olvidadas, esquecidas por parte de Feijóo cando ven a Vilagarcía. Sobre a confección das listas electorais, Gonzalo Caballero non desvelou ningún nome, indicou iso sí que o Salnés terá o peso que merece. Vilagarcía pesa moitísimo no Partido Socialista porque o alcalde de Vilagarcía é un referente municipal de excelencia para todos e por iso é ademais o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincia. Vilagarcía e toda Arousa estarán sempre no centro de atención da dirección do partido. Neste primeiro acto de precampaña en Vilagarcía, Caballero e Varela estiveron arroupados tamén por moitos dos membros do grupo de goberno da cidade.